O éxito da proposta levada a cabo o pasado ano foi unha das razóns polas que a Concellería de Deportes noiesa volve a organizar o programa Noia Actívase, unha iniciativa de deporte na rúa na que se ofrecerán distintas modalidades deportivas, tanto para nenos como adultos, como é o caso de zumba, body jump, pilates, gap ou yoga, entre outras. Serán impartidas por profesionais da vila. Teremos unha vez máis gap, pilates, zumba, zumba kids, body jump kids, ximnasia de mantenemento e este ano incorporamos yoga como unha nova actividade. O programa desenvolverase dende hoxe ata o próximo 3 de setembro, con 2 horarios diferentes, un de mañá e outro de tarde. As actividades serán totalmente gratuitas e non será necesario inscrición previa. Non é preciso inscrición previa, calquera pode chegar no momento da clase e unirse á mesma, e decir que as clases van a ser en horario de mañán e de tarde, igual que o ano pasado. As da mañán comezarán de 10:30 a 11:30, excepto a clase de zumba do venres, que comenzará ás 11 da mañán, será de 11 a 12. E as clases de tarde pois serán en horario de 9:30 a 10:30. Aqueles días de chuvia, as clases dos nenos trasladaranse para o pabillón Agustín Mourís e as de adultos para o Alonso Rodríguez.